Galicia aportará 120 millóns de euros para financiar as medidas anticrise aprobadas polo Goberno Central fronte á guerra de Irán. O decreto do Executivo español deixa cada mes 140 millóns de euros ás arcas galegas, cifra que terá que pagar a Xunta para seguir prestando os servizos públicos. Alfonso Rueda critica que Pedro Sánchez non tivera en conta as comunidades para pactar as medidas. A Gudiña reclama máis paradas do AVE. A plataforma Dereito ao Tren celebrará unha manifestación este mércores. Consideran que a parada de primeira hora en dirección Madrid, que recuperan a partir do 20 de maio, non é abondo. Esta parada forma parte dun percorrido que partirá de Lugo e permitirá aos lucenses chegar á capital ás 10 da mañá. Confírmase a ruptura. María Reigosa abandona o Grupo Municipal Socialista e deixa o Goberno en minoría. Alega discrepancias e a partir de agora pasa a ser concelleira non adscrita. A comezos de ano xa se dera de baixa como militante do PSOE e rompera a disciplina de voto. Camperizar unha furgoneta estase a converter nunha tendencia á alza para viaxar ca casa a costas. Converter as caixas dun furgón nunha pequena vivenda móvil con todo o preciso pode custar entre 30 e 35.000 euros. Nestas datas, a demanda dispárase. Comezamos, boas noites. A partir de xullo a cidadanía poderá dar aviso de incendio forestal a través dunha aplicación móvil. É unha das novidades do Plan Galego contra Incendios deste ano, que contará con máis medios aéreos e que sumará 168 brigadistas. Novas tecnoloxías para previr e defenderse dos novos tipos de incendios. Este ano haberá polo territorio galego 3 drons máis e 241 cámaras de videovigilancia, un 30% máis, que usarán a intelixencia artificial para a detección inmediata de fume. E para facilitar a cooperación cidadá, en xullo estrearase unha aplicación móvil para alertar se vemos lume. Dun xeito moi sinxelo, permitir ás persoas que den aviso e máis enviando datos de xeolocalización do lugar onde está o incendio. A isto sumaránse 4 medios aéreos máis e na parte humana o dispositivo estará formado por 3.000 persoas. As unidades especializadas nos grandes incendios forestais pasarán de 6 a 15 efectivos. Aumenta tamén as brigadas. Incorporamos a maior respecto ao ano pasado 42 novas brigadas na tempada de máis alto risco. Serían 168 persoas a maiores respecto ao ano pasado. A Xunta presentará este plan no Consello Forestal que se celebrará este venres. Lugo vai contar cun Albia a Madrid que permitirá estar na capital ás 10 da mañá. O novo horario que recupera a parada da Gudiña responde a unha bella demanda. Os lucenses que viaxen en tren a Madrid poderán chegar á capital ás 10:15 da mañá. Será posible grazas a un Albia que sairá de Lugo 5 horas antes, ás 5:15. O novo horario dá resposta a unha bella demanda da cidade. Porque hoxe damos un paso adiante moi importante. Melloramos a conexión de Lugo coa Meseta e facemos posible unha demanda histórica da veciñanza. Non se trata dunha nova frecuencia, senón dun cambio dos horarios xa existentes. Os lugueses poderán chegar a Madrid pola mañá e estar de volta en Lugo ás 11 da noite se optan polo último tren de volta. Un tren que va a permitir a los ciudadanos, no solo de Lugo, sino también de Monforte, de Sarria, de Orense y todas las conexiones, poder ir a hacer gestiones a Madrid y volver en el mismo día. Xa hai data para o comezo do novo servizo, o 20 de maio, non así para poder estrear a intermodal. Os lucenses agardan pola nova estación despois de case 2 anos de obras. O Albia que saia de Lugo parará na Gudiña, que recupera a parada matutina a Madrid. E a resposta a unha bella demanda do Oriente Ourensán que tamén dá servizo a viaxeiros que chegan desde Portugal. A nova parada que suma a estación da Gudiña dá resposta a unha demanda liderada pola plataforma Dereito ao Tren. Con todo, desde o colectivo aseguran que este é un primeiro paso que lles achega un tren útil pola mañá, pero non así polas tardes. A plataforma convoca unha manifestación este mércores para reclamar máis paradas da alta velocidade. Queremos deixar moi claro que a manifestación deste 25 vamos a mantela porque creemos que hoxe se nos está volvendo a dar algo que nos pertenecía, pero levamos meses sen elo e que nos seguiremos loitando por eses horarios tamén da tarde que queremos que haixa unha remodelación neles.
A concelleira María Reigosa deixa o goberno de Lugo en minoría. Reigosa abandona o executivo local ca intención de continuar como concelleira non adscrita. Faino despois de renunciar ás súas funcións e á militancia no PSOE e tras votar conxuntamente ca oposición nalgúns asuntos. O goberno entre socialistas e nacionalistas queda con 12 concelleiros, os mesmos que ten o PP. Reigosa avanzou que non apoiará unha moción de censura e votará a favor dos orzamentos. O goberno galego vai pedir ao central xestionar o Pazo de Meirás. Alfonso Rueda confirmou hoxe tamén que se a Avogacía do Estado recorre a indemnización á familia Franco, a Xunta se sumará a este recurso. Diriximos ao goberno central para decirlle que, dende a Consellería de Cultura, xestionaríamos a nova vida deste pazo, o novo acceso libre á ciudadanía galega, logo desa sentencia que celebramos todos hai uns días. Hoxe coñecemos a data de aplicación do acordo entre a Unión Europea e o Mercosur. Será a partir do 1 de maio e entrará en vigor de xeito provisional, esquivando o bloqueo do Parlamento Europeo, María. Sí, a Comisión Europea activa provisionalmente o pacto tras a ratificación dos países suramericanos. A medida chega á espera do veredicto do Tribunal de Xustiza da Unión Europea sobre as dúbidas legais formuladas pola Eurocámara. Así, desde o 1 de maio, elimínanse os aranceis entre a Unión Europea e o Mercosur. Bruxelas xustifica a decisión pola necesidade de reforzar o comercio e gañar peso global, pero este acordo segue xerando forte rexeitamento no sector agrario, que teme un impacto nos prezos e na competencia. Malia todo, a Comisión insiste en que os sectores máis sensibles estarán protegidos por sólidas salvagardas. Seguimos falando do noso sector primario. A renovación dos contratos dos gandeiros cas industrias leiteiras está bloqueada ante o anuncio de que se vai rebaixar considerablemente o prezo. Esta tarde, a conselleira de Medio Rural reuniuse en Lugo con representantes da Asociación de Gandeiros Agromuralla, que se queixan de que a baixada dos prezos sumaríase ao aumento de custos nos insumos, especialmente o combustible. Pola mañá foron representantes de Unións Agrarias os que denunciaron as industrias na Fiscalía, acusándoas de traer leite de Francia e Portugal de xeito irregular. Gustanos moitos concursos. As sucesivas borrascas do pasado inverno provocaron cifras importantes de mortandade no molusco na costa da galega. Para recuperar os bancos marisqueiros, a Xunta vai inxectar case 23 millóns de euros, Andrea. Sí, efectivamente, a maior parte destas axudas, case 20 millóns de euros van estar destinados a convenios asinados entre a Consellería do Mar e as confrarías pos traballos de recuperación dos bancos marisqueiros. Nalgúns casos, estas tarefas van obrigar a suspender o marisqueo, polo que os cartos tamén van servir para remunerar o traballo dos mariscadores que participen activamente nestas tarefas. Ademais, 2 millóns de euros van servir para recuperar a diversidade mariña e 1,5 millón de euros para repoboar as zonas afectadas. Ofrecendo unha resposta integral que combina medidas ambientais, económicas e sociais cun obxectivo claro, que é acelerar a recuperación da productividade dos bancos marisqueiros e garantir a sustentabilidade e a estabilidade das persoas mariscadoras. Galicia aportará máis de 100 millóns de euros ás medidas aprobadas polo Executivo Central para paliar a crise derivada do conflicto de Irán. Gloria Varela. Sí, a Xunta vai aportar 120 millóns de euros nos 3 meses que en principio van durar as medidas propostas por Pedro Sánchez. Alfonso Rueda considera que o esforzo para axudar os cidadáns nestes momentos de crise debe ser compartido entre o Executivo Central e as comunidades. Por iso, lamenta que o goberno de Sánchez non consensuara coas autonomías as medidas antes de adoptalas, xa que asegura que estas afectan directamente ás arcas autonómicas. As medidas anticrise anunciadas polo Goberno céntranse na reducción do IVE e os impostos especiais para carburantes, a electricidade e o gas. Tributos cedidos ás comunidades que lle suporán a Galicia 40 millóns de euros menos ao mes. Por iso Rueda lamenta que o Goberno de Sánchez non negociara coas autonomías. Somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro, o lóxico era telo debatido. Alfonso Rueda di que Galicia, ademais, vai tomar medidas propias para paliar a crise. Estamos
traballando en medidas para apoiar tamén os sectores máis afectados que daremos a coñecer. Pero esta primeira aportación que estamos facendo xa tamén é unha aportación da Xunta de Galicia. O Goberno Central aínda intenta conseguir apoios para aprobar os 2 decretos anticrise. Un deles sairá adiante previsiblemente esta semana, pero cunha profunda fenda no seo do Executivo. Podemos anuncia que se absterá. O apoio da formación morada non é necesario sempre que Junts respalde a medida. Sumar minimiza o choque interno a conta das axudas pola guerra en Irán. O venres negáronse a entrar no Consello de Ministros durante un par de horas. Esta batalla fue un poco pequeña. Digo porque he vivido algunas en las que el Gobierno de España casi cae desplomado. A oposición tira de retranca. Se podría denominar el motín de Moncloa. En ese motín, Sumar arrancoulle o PSOE un decreto con medidas de vivenda que a esta altura non ten apoios no Congreso. Atrasarán a súa votación o máximo que permite a lei, un mes. Pedro Sánchez le dedicó un minuto al Real Decreto de Vivienda. Nosotros le vamos a dedicar un mes a la movilización. Antes, xa este xoves, votarase o outro decreto que recolle as rebaixas de impostos. A algúns socios non lles gusta. Ineficaz, que no va a servir para bajar los precios y que es insuficiente. O PP tamén ten obxeccións e por iso vai poñerse en contacto co Goberno. Para trasladarles nuestra preocupación y nuestra decepción en este sentido. La necesidad de más ayudas porque se quedan cortas las aprobadas. E así os populares non desvelan aínda o sentido do seu voto. Pois precisamente o Partido Popular acaba de remitirlle unha carta ao ministro Bolaños para exixirlle que elimine o imposto á produción enerxética, que actualice os parámetros do imposto da renda e que aumente as axudas por fillos. Tamén que estenda as prestacións non contributivas automáticamente e sen límite de contía. Xa coñecemos a data das próximas eleccións autonómicas en Andalucía. Tras completar a legislatura, o presidente da Junta, Juanma Moreno, acaba de anunciar a decisión de disolver o Parlamento andaluz e convocar eleccións para o domingo 17 de maio. Asegura que é unha data idónea para facilitar a participación. Moreno asegurou que Andalucía precisa chegar ao verán cun horizonte político despexado e que as eleccións permitirán afrontar os vindeiros meses con plena capacidade política. Donald Trump ordena pospoñer 5 días os ataques contra plantas enerxéticas iranianas tras anunciar que iniciou conversas con Irán sobre a fin da guerra. Desde Teherán, négano. Israel continúa ca súa ofensiva. Donald Trump asegura que as conversas con Irán iniciáronse este domingo e que son produtivas. Segundo o presidente dos Estados Unidos, o réxime dos ayatolás está disposto a chegar a un acordo. E aínda que non desvela quen é o interlocutor, si que deixa claro que non se trata de Khamenei, o que non recoñece como líder supremo. Trump di que se todo vai ben, a negociación culminará coa renuncia de Irán ás súas ambicións nucleares e á súa reserva de uranio enriquecido, e que se non prospera, simplemente seguirán bombardeando o país. Nada do que di ten confirmación da outra parte. O réxime iraniano nega calquera negociación cos Estados Unidos, e di que se Trump adiou o seu ultimato de atacar as centrais de enerxía iranianas e pola súa ameaza de sementar de minas o Golfo Pérsico. Desde Israel, Benjamín Netanyahu di que está informado das conversas por Donald Trump, pero mentras non hai resultados, prevé continuar cos ataques tanto en Irán como no Líbano. O anuncio de Donald Trump tivo unha consecuencia inmediata no prezo do petróleo e tamén nas bolsas. O barril de cru baixou case un 14%, de $108 a 93 en moi pouco tempo. Despois estableceuse alrededor dos $100. Na bolsa española, tras coñecerse esta decisión de Trump, a cotización do IBEX 35 pasou a subir por riba dun punto e medio. Indignación entre as vítimas da ETA ante a saída de prisión da que fora xefa da banda terrorista Soledad Iparraguirre, alias Amboto. Desde hoxe está en réxime de semiliberdade. Amboto está acusada de máis dunha dúcia de asasinatos e as súas condenas suman preto de 800 anos de prisión, pero tan só cumpriu 16. As vítimas da ETA critican que o goberno vasco lle permita sair fora a pesar da súa traxectoria criminal e do escaso tempo pasado no cárcere. De volta en Galicia, comezou o xuízo polo asasinato hai 7 anos dun mozo en Salceda de Caselas. No banco dos acusados senta un albanés con antecedentes por narcotráfico. Patricia.
Sí, un home para o que tanto a Fiscalía como a acusación particular pide 25 anos de cadea. O principal acusado de asesinar a Sufián Magra foi no ano 2019 e acoitelouno supostamente ás portas dun pub en Salceda de Caselas. Este xuízo tardou 7 anos en comenzar porque o acusado logrou fuxir ao Reino Unido tras cometer o crimen e agocharse ali ata o ano 2024. E un cidadán albanés con un amplo historial delictivo por tráfico de drogas e por crime organizado. Nesta primeira sesión do xuízo, a quenda foi para os testemuños que estaban no lugar dos feitos esa noite. Mañá será o turno de gardas civís e forenses. Non foi unha pelexa, senón unha cacería, así describiu a acusación particular o acontecido aquela madrugada de xuño de 2019 ás portas deste pub de Salceda, cando unha discusión por unha copa derramada acabou en 3 coiteladas mortais. Na audiencia de Pontevedra coincidiron este luns o presunto asasino e a familia da vítima. Esperando que se haga justicia, este crimen no puede quedar impune, sobre todo porque ha sido un chico joven con 25 años que se le arrebató la vida y se le arrebató muchísimos sueños por delante y muchísimos proyectos por delante. O acusado é un albanés con antecedentes por narcotráfico. Estivo fuxido no Reino Unido ata 2024. Na primeira xornada do xuízo, algunhas testemuñas o situaron no lugar do crime, aínda que a súa defensa ve fendas neses relatos. E quen non recoñeceu nese momento 7 anos despois ven a recoñecer, tendo unha relación de amistade manifesta coa vítima, danse características físicas do meu cliente que non se compadecen co seu aspecto. Pero a acusación argumenta que tamén o incriminan o sinal do seu móvil e un rastro de ADN. A Fiscalía e a acusación piden 25 anos de cadea e 300.000 euros de indemnización. A última palabra terá o xurado popular que está previsto que se retire a deliberar este mércores. Un accidente no aeroporto de La Guardia en Nova York deixa 2 mortos e 40 feridos. Un avión bateu contra un camión de bombeiros que estaba atendendo outra incidencia na pista. O piloto e o copiloto dun avión de Air Canada morreron despois de bater cun camión de bombeiros durante a manobra de aterraxe no aeroporto de La Guardia, Nova York. A bordo do aparello ían tamén 4 tripulantes e 72 pasaxeiros. Foi un susto tremendo, non sabía que agardar, estábamos dormindo e aterrando e de repente, zas, despertamos en estado de shock. Non sabíamos que facer, conta un dos sobreviventes. 41 deles foron evacuados ao hospital, xunto cos 2 membros dos servizos de emerxencia que manexaban o vehículo co que bateu a aeronave e que respondía a unha incidencia previa. Neste momento temos entendido que 32 foron dados de alta, pero tamén hai feridos graves, informou en rolda de prensa Catherine García, a directora executiva da Autoridade Portuaria de Nova York. A terminal neoyorquina permanecerá pechada polo menos ata as 2 da tarde, hora local, as 7 en Galicia. E un avión da Forza Aérea Colombiana esnafrouse este luns con 125 persoas a bordo. O aparello caeu a terra pouco despois de engalar do aeródromo de Puerto Leguízamo, no sureste do país. Nun primeiro balance, as autoridades confirmaron que hai polo menos 8 mortos e 83 superviventes, 14 deles en estado crítico. Polo momento non se coñecen as causas deste sinistro. Hai en Pontevedra outra maneira de contemplar as procesións da Semana Santa local. Figuras de barro en miniatura reproducen os pasos máis importantes con todo detalle. É a obra dun devoto e artista afeccionado que busca promocionar esta tradición na súa vila. Arredor de 180 figuras marchan en procesión nos 7 pasos que recrean a Semana Santa da Vila do Lérez. Todo nun pequeno escaparate de 2 metros cadrados. Teño sobre 25 cofrades por paso. Buscar os colores, buscar as tonalidades, e son exactamente como son na realidade. Participante dende cativo nas procesións, sempre profesou unha devoción polo rito relixioso e agora, xa xubilado, moldea as imaxes dos pasos en arxila e terracota. Un barro que non teño que cocelo, xa vai secando o natural. O que fixen foi artesanalmente un molde, máis que nada era para min axudarme a darme o contorno da figuriña, non? De xeito completamente artesanal confecciona os elementos máis delicados. O axuda dunha lupa electrónica pinta os detalles máis pequenos.
Por a cousa de que son conocidos meus, lle puxen a barba e a... o bigote a barba por o detalle de que é xente que cando miras xa sabe quen é. Tan singular exposición que non é habitual en Galicia chama a atención dos transeúntes. Ocupoume todo o escaparate e moi ben, estou moi contenta porque a xente pasa pola rúa, párase na tenda. Una cosa destas expuestas al público pues es muy interesante, creo yo, ¿no? Un xeito distinto de promocionar a Semana Santa. Imos falar das antigas escolas rurais, aínda que moitos daqueles característicos edificios seguen en pé, permanecen a miúdo esquecidos. Para recuperar a súa memoria, para que non se perda de todo, o fotógrafo Miguel Muñiz comezou hai 4 anos co proxecto O derradeiro trazo de Xiz. Foi percorrendo escolas rurais de toda Galicia e, ademais, retratou nelas persoas que deran ali clase ou que sentaran naqueles pupitres. As historias que contaron, que a emoción de volver pisar a súa clase tanto tempo despois, demostráronlle ao artista que aquela memoria está viva. Poden achegarse a ela na exposición que acolle en Lugo o Pazo de San Marcos. Son moitos os parques infantís que en Galicia están a experimentar melloras nos últimos tempos. Os materiais e a seguridade son fundamentais nuns espazos pensados para o desfrute dos pequenos. Todo muda co paso do tempo e os parques infantís non son menos. Non hai esquinas, o chan é de unha especie de goma espuma para evitar caídas. Nós íbamos como podíamos. Está mejorando bastante. Agora 1000 veces mellor, Agora empresas especializadas encárganse da súa construción e deseño, tendo en conta as normativas europea e galega. Buscan conxugar a experimentación natural dos cativos e tamén a seguridade. As normas non evitan as caídas, pero sí axudan a que as consecuencias sexan mínimas. Garanten a solidez estructural dos elementos, pero non só. Evitar calquer tipo de atrapamento que poda peligrar un membro, un dedo, atrapamentos de cuello que poidas provocar un aforcamento, no tema de materiales, ausencia de tóxicos, que non haya migración de elementos tóxicos, un pouco un compendio, áreas de seguridade para evitar que na interacción entre un elemento e outro poida haber un golpe ou cualquier tipo de accidente. A utilización de materiais específicos e certificados por entidades acreditadas axuda ademais no seu mantemento. Na frente do mar, por exemplo, pois temos que telo tamén en conta utilizar aceros inoxidables reforzados anticorrosión, que son os AISI 316. E todo isto é tamén para facilitar un pouco todo o mantenimiento dos concellos. Lugares, en definitiva, que se van adaptando para que xogar e gozar do tempo de lecer sexa a única preocupación dos cativos. Viaxar levando a casa na furgoneta. Cada vez máis persoas optan por transformar o seu vehículo nunha pequena casa sobre rodas. É outro xeito de viaxar. Transformar un furgón ou furgoneta nun vehículo vivenda é unha tendencia á alza e nesta época do ano disparase a demanda. E xa teríamos a cama feita. Sí que é verdad que agora mesmo hasta o verán estamos moi saturados, pero é cando máis empeza a xente a pedir outra vez camprizacións. Hai quen necesita simplemente o básico, unha cociña, unha duchiña e unha cama, e hai quen, xa para teletraballar e demais, necesita algo máis avanzado. A máis de traballos de carpintaría, hai que realizar instalación eléctrica de gas, auga, como nunha casa. Aquí a cama, que é de un 90 por un 30, e temos cociña de inducción, fregadeiro, microondas, nevera, un baño completo con ducha, que os asientos, tanto o conductor como o acompañante, xirarían. Neste caso, faltaríanos ainda a mesa. Esta empresa de Carballo recibe pedidos de toda España. Parte da xente é para uso vacacional, xente que ten os fin de semana todos libres, e fai deporte, ata xente que se retira para o día a día, prácticamente. O custo medio estándar oscila entre 30.000 e 35.000 euros, aínda que sempre queda a opción de alugar. Día do ascensor, e dirán, hai días para todo. E levan razón, pero ollo porque este invento foi un antes e un despois na arquitectura urbana. O primeiro entrou en funcionamento en 1853 en Nova York. Desde entón, millóns de conversas baleiras sobre se chove ou non, millóns de autofotos no espello, pero sobre todo millóns de persoas para as que o ascensor non é unha opción de comodidade, senón unha solución de accesibilidade. É a diferenza entre vivir pechada na casa ou poder sair pasear.
Así que non podíamos acabar de outro xeito que collendo o ascensor. Feliz noite. Ata mañá.